Boas noites, a conselleira de Infraestructuras Etel Vázquez asegurou esta mañá que a Xunta lidera ante o Ministerio de Fomento a demanda para a chegada da alta velocidade a Lugo. Etel Vázquez dixo que este é un proxecto prioritario para o Goberno galego. Sobre o AVE a Lugo, nos compartimos esa demanda de que chegue o AVE a Lugo, e non só compartimos esa demanda, senón que lideramos esa reivindicación ante o Ministerio de Fomento. Xa o fixemos vía parlamentaria e tamén na última xuntanza co Ministerio de Fomento lle trasladamos esa demanda que para nós é prioritaria e que, polo tanto, Lugo, dende logo, debe ter unha conexión ferroviaria do século XXI e que se poña menos de 3 horas a Lugo, e por eso insisto que lideramos, por suposto, que esa reivindicación ante o Ministerio de Fomento. Non temos outra data distinta que sea o ano 2018, nos agardamos que a ser prudentes, dende logo que o Ministerio de Fomento trasladou o seu compromiso, a súa vontade, por suposto, que o AVE é un dos asuntos prioritarios a nivel do Goberno do Estado, e agardaremos ao mes de xaneiro que o compromiso que ten adquirido o presidente da Xunta de Galicia e o Ministerio de Fomento para concretar esas datas e ver pois os hitos que podemos ir tendo 2017-2018 en cuanto á reducción de tempos de percorrido e que chegue o fundamental do AVE a Galicia no ano 2018. Etel Vázquez fixo estas declaracións durante a visita que realizou esta mañá a dúas empresas ubicadas no polígono das Gándaras. A titular de Infraestructuras destacou o dinamismo deste polígono, xa que dixo rexistra máis dun 20% do solo vendido a prezos bonificados en Galicia. Actualmente no polígono das Gándaras hai preto de 100 parcelas vendidas, das que 61 se adxudicaron con descontos activados polo Goberno galego. Dúas empresas que se decantaron polo polígono das Gándaras para facerse máis competitivos e, polo tanto, creo que unha boa mostra de que as ventaxas que está a poñer en marcha a Xunta de Galicia en solo empresarial son efectivas e fan que as empresas se decidan por invertir aquí en Galicia. En concreto, no polígono das Gándaras, preto de 100 parcelas se teñen vendidas, en concreto 61 parcelas foron vendidas gracias ás bonificacións que pusemos en marcha a principios do ano 2015, e este polígono das Gándaras é o que ten rexistrado maior dinamismo, porque o 20% dese solo empresarial que temos vendido en toda Galicia tense registrado neste parque empresarial, e a nivel global en toda Galicia entre os anos 2015 e 2016, que cando activamos o plan de venta solo empresarial con ventaxas importantes, temos vendido 700.000 metros cuadrados de solo empresarial, polo tanto unha cifra moi destacada, moi importante, que nos sitúa a niveis anteriores á crise. O Concello habilitará 33 hortos urbanos no Parque dos Paxariños e, para tal efecto, disporá dunha parcela de 3.000 metros cadrados. Así o anunciou o edil de Desenvolvemento Sostible, Daniel Piñeiro, que confirmou que cada parcela terá unha extensión de 30 metros cadrados e se destinarán principalmente a persoas desempregadas en risco de exclusión social ou maiores de 65 anos. A inversión total que realiza o Concello na creación deste sistema municipal de hortos urbanos é de 60.000 euros. Vimos que unha zona ideal para isto era o Parque de Pasariñas, na parte un pouco como podedes ver no plano, a parte máis cercana á Ronda de Fontiñas e máis alonxada do outro lado dos xogos infantís do propio parque. Dun lado están os xogos infantís, pois do outro lado, máis abaixo hacia Fontiñas, pois van estar eses 33 hortos urbanos con unha zona de entrada con un pequeno espazo para poder aparcar un ou dous vehículos, unha caseta para os apeiros de labranza e material dos hortos pois acorde co entorno, unha caseta de madeira, e despois 33 hortos urbanos con un sistema de adaptación á paisaxe, con unhas pantallas vegetais para separar os hortos e diferenciar os viais, e ademais acompañado de fontes de rega
adaptadas ao entorno, con pedra e madeira, e unhas mesas con uns bancos tamén para a xente que poida tamén, a parte de utilizar os hortos, disfrutar do entorno. E dende o Partido Popular advertiron hoxe da posibilidade da aparición de posibles reclamacións por responsabilidade patrimonial por mor da inacción do Goberno local na resolución das queixas dos veciños. Así o denunciou a edil popular Ana López Pombo. Vimos observando que na Comisión de Suxestións e Reclamacións repítense continuamente diversas queixas do mesmo tipo, sin que o Goberno aporte solucións efectivas, simplemente limítase a contestar, cando os lucenses o que necesitan son solucións. Tal é o caso dunha veciña que desde abril ven presentando unha serie de reclamacións e queixas debido aos ruidos que lle xenera un local que está situado no baixo do edificio no que vive. A día de hoxe, esta cidadana acaba de presentar 5 queixas por este motivo e o que reclama do Concello é unha solución ou ben que lle digan que medidas ten que adoptar, pero de momento ninguna cousa nin a outra. E este caso de contaminación acústica é bastante chamativo, cando hai unha medición realizada pola Policía Local que supostamente superaba os 90 decibelios permitidos pola ordenanza vixente, por certo bastante desfasada, xa que a orca que en principio se aprobou no 2013 non entrou aínda en vigor. É dicir, aquí hai un incumplimento dunha ordenanza e que se sepa non se iniciou ningún procedimento sancionador. A parsimonia municipal, neste caso, pode derivar nunha responsabilidade patrimonial do Concello e salir moi cara a todos os lucenses, que en definitiva somos os que pagamos, xa que o Concello é quen ten a competencia de sancionar en materia de contaminación acústica e a inactividade ou a pasividade ante este tipo de feitos pode derivar nunha situación de responsabilidade patrimonial vinculada a un funcionamento anormal da actividade administrativa. E a edil do Bloque Nacionalista Galego, Maite Ferreiro, pediu hoxe a inmediata conformación do Consello Municipal de Turismo para activalo o máis axiña posible de cara ao 2017. Ferreiro asegurou que esta ferramenta é vital para revitalizar o casco vello da cidade. Coa publicación no BOP, no Boletín Oficial da Provincia, da aprobación do regulamento definitivo do Consello Municipal de Turismo, desde o BNG Asambleas Abertas, pedimos ao Goberno Municipal que active e que poña a funcionar esta ferramenta que nos consideramos importante para recoller todas as propostas que poidan vir de distintos sectores para revitalizar a nosa cidade. Estes días estamos escoitando os comerciantes do casco histórico denunciar e mostrar a súa preocupación polo peche e pola desaparición do comercio no centro da nosa cidade. Desde este Consello Municipal de Turismo hai que traballar, hai que buscar a maneira de que a nosa cidade sexa unha cidade onde reciba aos visitantes, onde sexa atractiva para esos visitantes e así poder revitalizar o noso comercio, a nosos restaurantes, a vida e, en definitiva, no noso centro da cidade para que non sea unha cidade morta e sea unha cidade que día a día de vitalidade, rebose vitalidade para toda a xente que poida chegarse a Lugo. Mañá celébrase o sorteo da lotaría de Nadal e nas administracións da cidade traballaron hoxe arreo durante toda a xornada para atender os lucenses que agardaron ata a última hora para tentar atopar a sorte. Como en anos anteriores, as terminacións máis solicitadas foron o 13 e o 69, malia que non hai unha norma xeral, xa que cada un ten as súas propias supersticións. Mañá é o sorteo extraordinario da lotaría de Nadal, que repartirá 2.240 millóns de euros en premios. Malia que non é o sorteo que máis cartos reparte, é un dos que maior tradición ten, polo que a participación dos lucenses neste sorteo non baixou con respecto ao do ano pasado. Así o confirmaba esta mañá a responsable da Administración a Lastra, Ana Fernández, que tamén dixo que as ventas seguirían ao longo da tarde de hoxe, xa que moitos buscan o derradeiro décimo coa esperanza de que sexa o décimo da sorte. Más o menos como el año pasado. No, hombre, estamos haciendo los últimos conteos estos días de que estamos recogiendo la de fuera y tal, pero más o menos como el año pasado. Hoy por la tarde se vende bastante. La gente viene buscando el último, por si es el de la suerte.
Os números máis buscados adoitan ser o 13, o 69 e os números impares en xeral. A ver, los de siempre son el 13 y el 69. Esos lo piden mucho, pero después la gente le gusta los impares. El 5, el 7 son los que más se venden. Na Administración Alastra repartiron todos os premios a Gaso Gordo, un premio que teñen a ilusión de poder repartir mañá. Nos falta el gordo de Navidad. Después el resto los hemos dado todos. A ver, esperamos. Yo cuento dar algo, a ver. Todos contamos, todos los loteros tenemos la ilusión esa, pero es difícil. Hay muchos números, muchas administraciones, pero bueno, para eso trabajamos todo el año. Isto foi todo por nosa parte, pero lembren que poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogalicia.com. Deixámolos agora con imaxes da mostra Se flúe, inflúe, que se pode ver na Sala Isco, pero lembren que voltamos de seguido coa información deportiva. Ata agora. Gran Muralla, unha das sete maravillas tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. O si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. A futbolista galega Vero Boquete participou esta mañá nunha charla con alumnos do IES Ángel Fole, unha xuntanza na que lles explicou a importancia de promover a igualdade entre homes e mulleres no mundo do deporte e na vida en xeral. Ademais, tamén aconsellou os xóvenes loitar sempre por aquelo co que soñan, algo que ela fai na súa vida diaria para acadar as súas metas. Compre recordar que Vero Boquete é actualmente xogadora do Paris Saint-Germain, además de embaixadora da UEFA para o fomento do fútbol feminino. Pouco unha charla, pois, primeiro explicándoles un pouco quen son, as miñas barreiras ata chegar á élite,
e transmitirlles un pouco que vexan que tamén é posible, que si teñen obxectivos, si teñen soños, esa no deporte, esa no que sesa, que vexan que non vai ser doado, pero que a oportunidade real está aí. E depois outra parte da charla vai cara a igualdade. Tamén nos últimos días tivemos máis casos de violencia de xénero. Penso que é un problema social que temos que intentar parar canto antes, e a clave para paralo é a educación. Son eles van ser os adultos do futuro, e se se educan en igualdade seguro que dentro de uns anos seguirá habendo máis igualdade. O fútbol feminino español está canso de dar éxitos, siguen sin ter o respeto e o apoio merecido. Creo que é un traballo de todos, institucións, federacións, clubes, sociedade, medios. Creo que todos temos que poñer da nosa parte para ir cara a unha meta que moitas veces temos aí, sabemos cal é ou que é o que queremos, pero perdémonos polo camiño. A sociedade cambia, o mundo muda e estamos nese proceso, especialmente o fútbol feminino español está crecendo moitísimo nos últimos anos, e o que temos que intentar é que sexa o máis rápido posible e sobre todo que sexan pasos firmes, que realmente non sexa un espesismo, sino que vayamos cara aí e que pronto non teñamos que reivindicar o deporte feminino, sino que sexa algo asumido. A última hora de onte se coñecía que Pablo Ribera abandonaba o seu posto no Consello de Administración do Cafés Candelas Breogán, unha saída pactada dende hai tempo, tal e como confirmou o propio Pablo Ribera, e que é froito das incompatibilidades coas súas responsabilidades na Deputación. Es una salida ya meditada desde hace tiempo, no se puede ser juez y parte, tomar decisiones en Diputación, estar en un Consejo de Administración del Breogán, y como tal, se adopta esa decisión, ya se adopta hace tiempo, pero se pretende buscar una transición tranquila. Creo que se han sentado las bases y los pilares fundamentales para un Breogán del futuro, sobre todo con una mentalidad que no esté auspiciada siempre por las administraciones y que dependa más de otro estilo de patrocinadores del ámbito privado. Entonces, como digo, una decisión que me duele, que es un sacrificio que había que hacer para garantizar esa viabilidad, es una cuestión ética y redunda en lo que siempre dije, que yo creo que los políticos no debemos estar en ningún consejo de administración, ¿no? O presidente do Club Deportivo Lugo, Tino Saqués, asegurou hoxe que estudan a posibilidade de adquirir terreos na cidade para que os equipos de fútbol base do Lugo non se teñan que desplazar fora para xogar ou adestrar. Saqués asegurou que terán unha ubicación para este fin nun prazo de 2 ou 3 meses. Estamos estudiando posibilidades, temos opcións que se poden convertir en realidade. Igual, en cuestión de 2 ou 3 meses, podemos decir xa de unha ubicación onde se poderían facer por lo menos 2 campos de xogo para que, por decir, non andemos tan desplazados, non? Pero, estamos a traballar, non é fácil, necesitamos que os terreos sean cedidos ou que teñan un custo e unha situación que sea factible levar para ali os campos, pero, esperemos, xa digo, eu creo que en 2 ou 3 meses igual podemos ter unha situación definitiva para poder mellorar o tema de campos de xogo, que é unha carencia que ten o Club Deportivo Lugo a esta cidade con respecto a outras, pero de momento temos que arreglar. E co que temos, eu penso que se está facendo unha gran labor, se está traballando moi ben, os monitores, os entrenadores, evidentemente andar dun lado para outro pois é complexo, pero non por eso se deixa de traballar e de tratar de sacar bons resultados.
Así o dicía Tino Saqués despois de presentar a campaña de abonados para a segunda volta da Liga. Baixo o lema Xente a chamada, no Club Albivermello queren aumentar a súa masa social e para iso esta segunda fase da campaña de abonos ten descontos do 50% sobre o prezo inicial. Malia que o abono corresponde á segunda volta da Liga, este carné xa se poderá empregar no encontro que o Lugo disputará contra o Alcorcón o vindeiro 15 de xaneiro. E ata aquí a información deportiva. Que teñen moi boa noite e ata mañá. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.